Bueno, hoxe traio-vos unha sukiri, isto é unha bandolera de auga, é unha tea moi finiña, que ben perforada, é unha tea moi fresquiña para o verán, é bárbara tamén se queredes bañarvos no mar, no río, co voso bebé, vale? A forma de colocala é igual que unha bandolera, o que facemos é plegar en forma de abanico a banda, pasala polas dúas anillas e despois entre unha anilla e a outra, vale? Deste xeito. Unha vez que está pasada, é importante que nos aseguremos de que a tea estea colocada dentro da anilla. Iso vai nos facilitar moito o axuste do bebé despois, así que o que facemos é afloxar lixeiramente e colocar o inicio nun extremo e a outra parte no extremo contrario, de forma que este extremo se corresponde con este canto e con este canto, así que cando tiremos de aquí estaremos axustando este canto superior. Isto é moi importante, vai vos facilitar moitísimo o axuste do bebé na bandolera, vale? O que facemos é, colocamos a anilla sobre o ombro, traemos o largo máis ou menos á altura da nosa cresta e dende aquí collemos o bebé. Bueno, dende aquí traemos o bebé un pouquiño ao noso ombro, pasamos a man, pasamos o bebé entre a bandolera e o noso corpo. Se un bebé pequerrechiño, mellor porteamos adiante, senón xa o poderíamos levar a un lado, vale? Que vades ir moito máis cómodos. Dende aquí o que facemos é estender, asegurándonos de que a banda cubra toda a súa espalda e chegue máis ou menos un dediño por riba da súa orella. Respetando a postura natural do bebé, axudando a que bascule a súa cadeira, a súa pelvis, facemos un bolsillo, un asento. Mira, de aquí sai un pouquiño, vale? Entón, esta banda chegará dende un xeonllo ata outro xeonllo. E unha vez aquí comezamos o axuste. Eu sempre traigo un pouquiño da banda de atrás cara adiante, porque isto me axuda moito a axustar a bandolera. Fixadevos que eu agora tiro de arriba e estou axustando o canto superior, vale? Tiraría ata dar un bo axuste e continuo baixando polo resto da banda. Que estou facendo? Estou axustando toda a súa espalda. Cada tira da que eu tiro axusta un punto da súa espalda. Aquí repartide tamén ben a banda para que se reparta o peso o mellor posible sobre o ombro. Se viñera aquí arriba todo o peso se vos vai clavar aquí, entón mellor repartide tamén na vosa espalda e rematade o axuste como necesitedes. Aí estaría ben. Que vos recomendo eu no caso da sukiri? A sukiri é unha tea tan finiña, é unha tela elástica. Eu recomendo vos que rematedes facendo, bueno, un pequeno nudo, vale? Para asegurarnos de que máis ou menos se vai manter o axuste que acabamos de dar. Como vos digo, esta é un portabebés que cubre outras necesidades, non? Que se queredes unha bandolera, que optedes por unha bandolera de bambú, de algodón, que vos vai dar moito mellor soporte. Pero esta vai ser unha bandolera super fresquiña para os días de moitísimo calor do verán, onde vos podedes e o voso bebé quere estar en contacto con vos. Cando o voso bebé, la Laura está mirando aquí, cando o voso bebé quede dormido, podedes subir, vale, para suxeitar un pouquiño mellor a súa cabeza no caso de ser necesario. E listo.